Cada mañá entramos por esta porta para aprender matemáticas, lingua, ciencias. Pero aquí estudamos moito máis que materias. Aprendemos a compartir, A respectar, a equivocarnos e volver a intentalo, a ser amigos. O noso cole é un lugar onde cada nena e cada nena pode descubrir o que lle gusta e o que se lle dá ben. E non estamos sós. Temos profes que creen en nós. Hoxe celebramos o Día da Educación. Porque ensinar é acompañar. É preparar o futuro. Este é o noso cole.